así todo o día. E despois darlle moito mal de comer. Para que estén entretenidas e non se estresen, pois a poñelas a comer todo o día. O que pasa é que máis luz, máis comida, son máis costes para ti. Exactamente, estamos falando pois do doble de coste. Cantas galiñas hai aquí? Unhas... Alrededor de 200, 190 e pico. Alrededor de 200 galiñas e ao día cantos ovos estás tendo? Pois un día bo, porque claro, non poñen sempre igual, pero un día bo, se collo 150, xa é un día moi bo, ahora mismo. O sea que hai como 50 galiñas aquí que non están poñendo. Exactamente, sí. Eu creo que un 20-30% menos. A ver, que pon a explotación pequena como a miña, iso é moitísimo. Ahora mesmo estamos en perdas, traballando perdas. Beneficio cero. Agora mismo, como ves o futuro? Ahora mismo, se non nos deixan botalas fora, mal, moi complicado. E que vai haber que empezar a subir os precios e a xente é moito. Bueno, 8:15 da tarde, moita atención porque os tractores dos agricultores e gandeiros volven saír contra o Mercosur. En Lugo volveron unha semana despois de abandonar a rolda da muralla. Está desvendo a imaxe en directo Xinzo de Limia, cámara aberta impresionante. María Dapia, aí a autovía A52 pechada e vemos que hai bastante lume na zona. Sígase unha maneira de agricultores e gandeiros de reivindicar os seus dereitos e loitar contra ese acordo de Mercosur que din que lles vai provocar, que vai ser unha gran ameaza pro sector. A última vez que fixeron algo así, que deron un paso adiante, cortaron esta A52 hai aproximadamente 15 días, botaron aquí unhas 60 horas, algo máis de día e medio. Hoxe, Óscar, moi boas tardes. Hola, boas tardes. De momento ides pasar aquí a noite, iso seguro. De momento vamos pasar aquí a noite e vamos pasar aquí o tempo que nos faga falta. Porque estamos xa un pouquiño cansos, como poderás comprobar, levamos un mes tirados por distintas estradas, por distintos puntos, por toda a cidade de Ourense. Aquí seguen sen querendo omitirnos, pois que nos sigan omitindo. Van ter que vir onde nós e onde o resto de España, porque, a ver, isto non é só os agricultores e gandeiros de Galicia, é dicir, isto é a nivel europeo. Creo que estamos xa dicindo basta, estamos nun punto de non retorno, é dicir, se queren que pechemos, que nos lo digan e marchamos e punto. Falamos xa dunha auténtica ameaza, non? Dicides vos, pro sector primario é nada máis simbólico que ese ramo que leva agora mesmo Camilo nas mans, non sei onde marchou, pero Camilo ten un ramo de flores na man, dicía eu, que nada máis simbólico que este ramo. É que este ramo hoxe é o que nos realmente é o que nos está representando, é dicir, este é o que nos vai pasar a nós. Creo que sabemos perfectamente o que simboliza este ramo. Nos lo trouxeron aquí compañeiros precisamente por eso, é dicir, que nos queren matar e nos van a matar e despois sí que vai arder os montes, van a arder todo, absolutamente todo, como dicíamos nalgúnas outras declaracións, van a arder hasta as persianas das cidades, porque cando os montes estén abandonados vai haber maleza, que eso non vai haber lume que o pare. Que vai pasar, Óscar, coa agricultura, coa gandeiría, se finalmente ese acordo de Mercosur se ratifica, porque agora mesmo está bloqueado? Non sei se vos dá un pouco de esperanza ese bloqueo. No, ese bloqueo non nos dá esperanza ninguna. É dicir, ese bloqueo simplemente nos está dando un pouquiño de tempo, pero nós sabemos que os nosos políticos queren ese acordo e non queren escoitar a ciudadanía e a población. É dicir, e estamos lle dicindo que nos van a matar, realmente que nos van a matar. Que consecuencias vai traer para vos, para que todo o mundo entenda? Para nós, o peche de todas as explotacións de Galicia. Probablemente o peche de todas as explotacións de Galicia. Falando a nivel autonómico. Pero se non, van pechar montóns e montóns e montóns de explotacións a nivel Galicia, España e Europa. Non podemos competir con algo que produce moitísimo máis barato e aínda con transporte incluído é máis barato co que nos custa nos producir por as exigencias que nos piden. Óscar, Camilo e o resto de gandeiros e agricultores da zona, moitísimas gracias por estar con nós hoxe en directo. Nos recollemos hoxe na Hora Galega as súas reivindicacións. Estaremos aquí, por suposto, todas as veces que necesitedes. Estas son as súas reivindicacións. Non queren o acordo de Mercosur e xa os escoitastes. Non van parar ata que sexan escoitados. Bueno, situación crítica en Portugal, porque o goberno declara a situación de calamidade nas zonas máis afectadas pola borrasca Cristín, que en moitos puntos deixou refachos de vento de ata 209 km/h e arrasaron con absolutamente todo.
ata 60 torretas de luz de alta tensión, 700 kilómetros da liña eléctrica totalmente devastada, máis dun millón de fogares quedaron sen luz e agora mesmo falamos de 5 mortos, posibilidade de subir incluso a 6. En 30 segundos falamos en directo con Portugal para ver como está a situación.